Ola, eu chamo-me Carmen Sánchez e a miña empresa Galuriña creouse no 2012 e adícome a traballar con algas. Esta receita, a verdad, que xordeu de un libro que perteneceu aos curas, que eran amigos era o amigo de papá, que o deixou na casa, e chamou moitísima atención porque revolvendo entre eles que é unha receta, e esa receta tiña un dos produtos que os sometían a un proceso de calor. Entón, claro, eu cando vin ese proceso dixen que pensaba que iso que tiña que estar mal, é dicir, imposible que isto salga unha masa boa. E como son moi curiosa, pois proveino e vin que a verdad que conservaba a masa moitísimo tempo e lle daba un sabor moi especial. Eu procurei modificala un pelín para non ter que pasar ese proceso tan largo e curiosamente gustoume para seguir elaborando as miñas empanadas. Que facer unha labor moi importante para dar a coñecer, pero a xente que empezou a consumir sorprendeulles porque non ten un sabor moi pronunciado e entón, pois eso, pouco a pouco foi consumindo e foi aceptando as algas na masa. Eu a verdad que sempre fun moi reivindicativa cos vos produtos, con produtos naturais. Foi cando empecé eu a pensar no mundo ecolóxico e non sabía absolutamente nada e rebuscando, pois fun atopando o Craega. Todos os controles na alimentación son bons. Garantizan que o consumidor, cando consume un produto certificado, ten a garantía de que ese produto é bio. Os alimentos son saudables, son produtos sen químicos, son produtos sen aditivos. Todo eso repercute na saúde. A miña estrategia cara ao futuro é poder delegar en alguén que queira seguir avanzando. Teño un proxecto moi chulo, estamos traballando agora con a doutora Crujeiras para ver si estos macerados como influyen tanto a nivel de azúcar en sangre, a nivel de persoas intolerantes. A verdad que xa teño sorte de ter moitos clientes, desde aquí tamén doulle as gracias porque non é doado ás veces.